Hola, grupo! Feliz magosto! Que tal? Como estades? Que guai, outra vez aquí. A verdade é que, estamos pillando un ritmo que vamos aí, a fume de carozo. Nada máis, eu non me vou lear hoxe moito aquí a dar a turra inicialmente iniciado el vídeo. Así que nada, aquí está o meu compi maravilloso. Ai, quero-te moito, fillo. Eu tamén, tía. Gracias. E aquí o teño sempre o meu carón. E nada, como estás? Como foi a semana? Intensa, tía. Eu, de verdade, desde que fomos ao lugar, de que fixemos así, e de repente temos unha fama global, a xente non para de pedirme que yo enseñe. O que? Tía. Ai, non me acordaba. No. Hola, gallos, un bico. Ainda non me puiden colgar, pero... Ai, pasámolo ben, Non nos mancamos, biche. Que maravilla, que pasámolo moi ben, moi ben. Unha maravilla. Sí. O tema este da merche, por favor, se non escoitastes ainda, ide escoitalo. Altamente recomendable. Ai. Un saúdo, Merche. Merche, queremoste moitísimo por este temazo que fixo que, vamos, que nos viñáramos arriba a tope. E polas croquetas. Hai que dicir unha cousiña, polas croquetas daquel ano, 90 e pico. Hai que dicir que marcaches unha actuación. Bueno, moitas gracias. De piratas en parche. Los piratas me vían tamén. Las piratas en parche. Increíble. Vamos, aquí este compañeiro meu, madre mía, como canta, madre mía, moitas gracias, que Antía. compañeiros ten increíbles. Vamos, Increíbles. Mereceu a pena nos ensaios facer de baterías en baquetas. Xa, verdad. Non terías, Antía, bueno, a ver, contanos aí, de que imos falar hoxe? Hoxe imos falar de algo moi guai. Pero tú estás capacitada para falar do que imos falar hoxe? Pois non, porque levo perdendo meus magostos moitísimos anos, así que non estou moi capacitada, pero claro. Creo que é un bo tema hoxe, vai ser divertido. E quen pode falarnos desta festa e da importancia, da relevancia que ten? Ai, pois agora deixasme como que non sei. Bueno, pois dentro vídeo. El otro día, cojones, pongo el telediario y en el telediario nacional sale un reportaje del magosto del Bierzo. Que estos monos no son capaces ni de promocionar el magosto orensano. ¡Cojones! Pues mira. Y los del Bierzo nos chupan exclusiva. ¡Cojones! Espera. ¡Cojones! ¡Pero no me hagáis esto! ¡Espera! ¡Me cago en la leche! Espera. El de Magos Castaña de aquí. Espera. Resulta, y además lo hacen 15 días antes del magosto oficial. ¡Cojones! Nos roban la exclusiva. Por eso yo ahora voy a poner ese reportaje que lo grabé para que los orensanos vean lo indignante que es que el Sánchez Vidal y que el alcalde de Orense, Francisco el Triste, son tan patéticos que hasta nos roban la exclusiva los del Bierzo. ¡Cojones! ¡Eso es muy fuerte, Gonzalo! ¡Muy fuerte! Tú eres un... ¡Eso es muy fuerte! Tú eres un... Bueno. Dende logo, vamos, si alguén ten que falar desta festa, este home. Mima. Bueno, vou empezar dicindo unha cousa, moi seriamente. Cuidado que nos suben o pan logo. Non, simplemente que, mira, nas herboristerías venden unhas tilas maravillosas que, bueno, igual fan falta, Non sei. Jesús, que intensidade. Creo que de erva chegalle. Madre mía, pues igual sí. Bueno, pues fantástico. Bueno, creo que igualmente esta persona moi ben falado do magosto, pero creo que temos aquí a dúas persoas que poden falar con nos moitísimo máis guai, Desde logo. Así que imos presentar os nosos convidades por a miña esquerda. Vou empezar pola esquerda, sempre empezo pola dereita, xa esta vez pola esquerda. Vanessa Rodríguez. Hola. Enxeñeira, benvida. Hola, Como encantada. estás? Estou ben, un pouco nerviosa, verdad? Bueno, xa ves que aquí estamos todos... Sí, a verdade que queda por vexo familia. moi cómodos, pero esta é a miña primeira vez aquí, entón, bueno, estaba nerviosa. Ese capítulo xa foi. Pero non pasa nada, pero podemos facer referencias, sempre ben facer referencias. Moitísimas gracias por vir. A vos por invitarme. Moitas gracias. Aquí a miña dereita teño a Iván Rodríguez. Hola, que tal? Estudante músico. Correcto. Aí está, correcto. Como estás? Moi ben. Está contento? Algo nervioso Tamén? Pero bueno, aquí o que vos falta son as botellas de viño que tiñan en Auria. Tamén cho digo. Bueno, que non te dice que aquí tenemos vino, Igual. A ver, que sabes que pasa, Iván, que non sei se escoitache por aí, pero aquí necesitamos cartos. Temos un Patreon por aí aberto, un Patreon por aí aberto, que se queredes soltar arandelas para que poida estar a xente máis desinhibida, motivada, adiante. Todo sea polo benestar des invitades. Claro, sí, todo por eso, non por nada máis, vale.
Bueno. Queda claro. Total. Bueno, pois nada, empezaremos a falar, digo eu. Claro que sí, mira, xa que temos esta línea tan investigadora, pois eu vou comentar a etimoloxía, como filólogo, da palabra magosto. Esta información saqueina da Wikipedia. Entón, ven de Magnus Ustus, que significa gran fogueira, creo, ou de, bueno, non sei cal era outra... Bueno, porque cada persona di unha cousa. Entón, simplemente é unha festa de orixe pagá que celebra a fecundidade, o folclore e os ciclos agrícolas. Que vos parece? Me pareceme bastante guai, en realidade. Sí, ¿no? Vindo de ciencias, Maravilloso. pareceme increíble, nunca pensaría. Está ben, está ben. Perfecto, pero non é solo o magosto a máxima festa que se pode facer aquí, non? Entón, pois eu quería preguntarlle aquí a Vanessa e ao Iván como eran as festas cando erades peques. Había orquesta, había foliada, que había? A ver, eu cando empecé, bueno, o que recordo, porque según meus pais empezamos a ir ás festas de bastante pequenos, que íbamos con eles, pero o que recordo eu xa había orquestas de primeiras, non recordo o que conto mellor meus pais de, bueno, pois os seus avós ou así, que cando iban á festa que había o mellor o típico grupo que sale o mellor nunha peli, que é máis parecido que poda ser hoxe unha charanga, non? De, pois, trompetas e todo eso. Xa era máis, cando eu iba, xa era máis orquesta, co seu palco e todo eso. Máis como que agora, a verdad. E cancións en galego e así, había moitas. Estaba Pimpinela. Bueno. Pimpinela. Bueno, daquela sí que facían bastante o típico de facer no cambio de cando facían o descanso no medio da festa, non? Facer un círculo así para facer a roda que lle chamaban e todo eso. Eu sí que recordo bastantes anos de bailar eso. E sí que como que intentaban esas cancións metelas en galego, sobre todo para xente maior que se animara a bailar e tal, pero xa fai moitos anos que non recordo eso. Pero como unha roda, que, o sea, estar mirando un flashback, pero non acabo de... Non me acordo con que canción o facían, a verdad. Non sei se tú te acordas. Cocas míticas, ca saia, rianxeira, sí. Cantaban as mentas por detrás, por exemplo, o baterista ou o guitarrista facían a base rítmica, ou baixo incluso, e facer unha roda de todos os que estaban ali. Na festa. As festas tampouco eran tan multitudinarias. Sí, igual eran máis pequeniñas. Eran algo máis pequenas, entón podías concentrar a todo o pobo ao redor e no centro cantando. De feito, ainda se fai en algunhas orquestas que está o cantante con un pequeno atril ou o rack dos músicos e ponse encima mentras canta pues, unha ranchera ou en galego, como dicía. La buena ranchera, ¿verdad? Eso, cuidado. Claro, que eso tamén é unha movida, porque en que momento empezaron a formar parte do repertorio musical galego rancheras e movidas así? Que antes de empezar a vir aquí comentaba o Iván que o mellor cando a xente volveu da inmigración e todo eso traían ese tipo de música, porque claro, estaban acostumados a tocalo e escoitalo ali, pero si é verdad que non sei en que momento. Xa, é que para mí foi como linguaxe materna xa. O sea, eu medrei bueno, pues cas barquitas estas, ¿no? Míticas barquitas, bueno, o salta-salta, estaba o salta-salta e estaban as barquitas. Entón a miña nai, a min e o meu primo daban os 3 euros e gastábamos nas barquitas e xa... Nas festas de Moreiras non había barquitas. Non había barquitas? No. Había no... non era festa moi grande. Non, as festas de Moreiras eran... Bueno, ainda son, Bueno, sí que son. Igual, sí, non eran tan grandes como para ter barquitas, pero agora quero ir ás barquitas. Molaban que flipas. Molaban que flipas. O próximo programa da Zona Nova nas barquitas. Pero tú ves, o nivel de que non haber carto, a xente non pode ir ás barquitas. Entón, trauma. Pero tamén hai que falar de outra cousa, de en que momento a xente leva unha libreta, vai a túa casa e dixe, ui, o ano pasado diches máis. Ai, bueno, ese é o meu momento favorito, verdad? Me encanta ese momento de ir pedir polas casas. Mira, o ano pasado foron 80. Este ano que? Da igual, aquí non miran polas economías das casas. Non, si tú diste 80 non seas. E non había Patreon, colega. Tú acórdalo eso? Que la casualidade. Imos ir por aí, o Zona Nova polas casas. Mira, perdoa, o ano pasado diches 80. Tú que non chamache meretriz, tú. E despois ya ti non te conozco de nada. Bueno, da igual. Pois eu que eu recordo que me preguntabas, perdón. No, digo que tú acordas desto, que fora xente porta por porta dicindo... Home, recordo isto de xente vindo, porque, o sea, a miña casa familiar está en San Pedro de Moreiras, besito, aí. Pero sí que recordo que viñeran a casa dos meus avós, e claro, cando che tocaba a comisión, ali ibas ti tamén. O sea, como que che tocaba?
Pero a xente non pelexaba para ter eso. En plan, que logo sacabas unha... Non sacabas tallada. Hai unha Que idealización. eu sepa, Bueno, non. igual habrá algunha por aí que sigas máis que dan moito diñeiro, pero Eu escutei cousas. Normalmente é un pouco como, non? o ramo ou che toca ou che tiran o ramo da comisión. A cabeza. Exactamente. Ai, Bueno, sí. sí houve en algún pueblo bueno, había algunha xente que como que intentaba sacar Tallada. sí, Claro, home, bueno. pero eu creo que é tamén difícil, ao final eu creo que pasou en algúns pueblos que fixeron eso e acabaron matando a festa, porque xa non se volveu facer a festa porque a xente quedou moi descontenta, gastaron os cartos en nada. Entón ao final mataron a festa e hai moitos pueblos que non volveron ter festa. Mira, neste libro que recomendo aquí para toda España, que se chama... Se pos tantas cousas. Bueno, A ver, espera. Que ao bueno, final- ves, non. Bueno, está ben. Pero Ai, no. está ben. Bueno, este libro chamase Santa Marta de Moreiras, outro Moreiras. Ai, bueno. E é dun señor que se Este chamaba San Pedro. Ben Chosei, que foi hai 100 anos a miña parroquia e pasou ali 10. Entón este señor, bueno, tiña unhas ideas así un poquito, bueno, pues non de todo fascistas, la verdad. E o tío puxo a escribir todo de como paría a xente, que festas facían, como celebraban a malla, bueno, difire bastante de algún testimonio de algunha xente, porque, bueno, o tío tamén falaba mal que flipas. Rollo, dicía, a xente prefire ter o camiño sin arreglar que poñerse a ir falar co alcalde ou que sea. E falaba diso, de como se transmitían as festas, bueno, pues a veces había hostias, a verdad. Bueno, é que o mundo festas é complexo, eu creo, non? Vos recordades igual como eran... Claro, se comparades con... Non sei se vades a verbenas, vos, a festas de Prao, como lle chaman en Asturias, que Sí. me encantan. Sí, sí. Non sei se podedes comparar, non? Como hai, porque eu penso... non nas festas que vou agora, este verán, que fun algún e tal, e digo, jope, que xa non é o que era. Non hai, é que non había pois as peleas que podía haber, que tamén había entre veciños o que sexa, ou que de repente houvese cousas moitísimo máis chiquitas e máis familiares e que, Sí, eran non, máis pequenas. eran moitísimo Eran máis máis guai, non sei pequenas. se vos tamén percibides non un pouco a diferencia entre o que pode contar aquí o colega Ben Chosei. e o que igual podedes ver agora. O sea, que lle diríades? Se agora vos atoparades con este home aquí reencarnado, racatacata, como lle explicaríades? Mira, lo que escribiste aí te voy a explicar unha cosa. Bueno, o que él escribiu ahora estáse recuperando un pouquinho, o sea, recuperando. Sí, Digamos que ahora hai como dúas vertentes, unha que ahora síguese recuperando como as festas tradicionais nas que hai unha comida popular ou como facemos nós que tocamos a gaita nun cuarteto ou así, e está no outro lado como os macroeventos no que van dúas orquestas, as máis grandes e, non sei, 1000 personas ou máis ou así. O sea, non hai como ese término intermedio e a parte baixa, digamos, non sei se está ben chamado baixa, na que tú dis que hai pouca xente. E credes que ten un impacto a nivel do propio pobo que acolle esa macroorquesta? Imagínate, non? Eu penso no meu pobo, é que fago referencia, pero por que? O que máis coñezo, claro. De repente que trae, como trouxo algunha vez, a Panorama ou non sei que, a París de Noia, pensades que realmente é algo beneficioso para eles? Ou en realidade non? Eu É algo que me sinceramente preguntei penso que sempre. non, porque ao final esas orquestas sempre generan un gran impacto porque, bueno, sempre hai que ter como mínimo sitio para aparcar. Porque senón bueno, a eso xente sí. empezas a meter nunhos sitios que, bueno. Entonces sempre tes que pedir a algún veciño que teña a finca disponible para eso, que a desbroce, ainda por riba, en plan, encárgate tú de desbrozala. O ano pasado. O ano pasado non desbordaches. E logo, bueno, ao final esas orquestas tamén traen moito típico que vou falar así en xeral e creo que está mal, pero bueno, creo que todos o mellor un pouco no seu día fixemos algún tipo de botellón e o mellor fomos máis ou menos responsables, pero sí que é verdad que ese tipo, eu polo menos cando vou ese tipo de festas vexo que quedo chao que mima. E ao final eso quen o ten que recoller, pois entendo que moitas veces son os veciños, porque a veces os concellos, bueno, desenténdense un pouco, cousa que non sei hasta que punto é bo ou malo, pero non, xa non me vou meter neso, senón de que ao final o impacto creo que tampouco, non creo que o pobo en sí salga beneficiado de decir, ai, pois o mellor veu turismo e yo unha tienda, pois veu arriba. Non. Entón, Sí, claro. Aparte que tampouco igual moitas veces eu creo, dende o descoñecemento absoluto, porque tampouco eu que sei son quen porque non sei tantísimo de orquestas. Tú fai que sí. Vale, pero seguramente sei máis que o fulano que falou antes aí ao principio do programa, pero sí que Bueno, el van a... tocou o piano nunha orquesta.
Ah, mierda. En algunha boda. En algunha boda. El Jacome ya sabe más que yo, maldita sea. Pues es lo que hai, non pasa nada, eu non teño problema en recoñecer que non sei tanto. Pero bueno, que igualmente que normal, igual non van a povos que sí que poden ter como un, non é tanta costume que vayan a povos que igual teñan opción a que disfruten dese turismo, non? A xente que ven é como eu veño, vou ver pois a panorama como dominicano ou que sexa, e volvome, en fin, non? Claro. Non que ao final non. Claro, es que é unha movida. É unha movida, porque de verdade, todo o meu amor a toda a xente que se dedica pois, ao tema da farándula e tal, pero de e verdade, as orquestas que fan un currazo. fan un currazo, pero tamén hai moita responsabilidade, na miña opinión, e vou aquí tirar aquí plas caldeiros, colegas, que por que estades cambiando músicas por máquinas? Ah, porque non hai cuartos, vale. Bueno, pois haberá que pedir máis cartos e educar a sociedade en que a música vale cartos. E a formación vale cartos. Entón, aquí que hai dúas gaiteires, hai que preguntarlles, vos notades que se valore máis, pois eso, a música en diferido, que a música en directo? Credes que está vendo como un rexurdir despois do boom das tanxugueiras? Que experiencia tedes? Mira, eu sinceramente o COVID destrozou moitísimas cousas, pero personalmente, para min tuvemos moitas máis contratacións, porque como non podía haber orquestas nas festas e tal, a xente quería seguir celebrando o santo, a misa, facer procesión. Eu, sinceramente, o seguinte ano do COVID, bueno, tuvemos actuacións no seguinte, moitísimas. Entonces, creo que a xente quere celebrar, non ten moi claro moitas veces como celebrar, moitas veces pensa que facemos, o que atraiga máis a xente ou que coste menos. Están caninos. Claro. Bueno, é normal, ti que pensas? Que opinas desta pregunta que lanzou aquí? De que valoren máis música música en directo, depende, claro, que depende das orquestas, non, digamos, que leven un colchón armónico por detrás que poda apoiar a música en directo é valorable e pode sonar moi ben. Outra cousa é que xa sea o playback literal que se escoita, non? Claro, pero eso tampouco creo que fagan moitas orquestas. Igual algo así, pero non creo. Pode haber unha base detrás. Unha base, sí, unha base fijo. Claro. Tamén é moito de espectáculo e obviamente cando tú xa contratas as orquestas máis grandes xa non buscas quizás que hai musicazos nesa e cantantes increíbles sin moita formación, pero igual xa non buscas esa delicadeza da música en directo que teñen, pois eu que sei, levar a un grupo, xa non digo nós que podemos ir digamos, máis de festa, que pode ser máis de cercano, non? Sino un grupo en directo tipo orquesta, pero un grupo que teña musicazos, sabes? Non sei se me estou explicando, Eu estou entendendo, vale. Sí. Pois dese tipo. Que público credes que ten? Pois por exemplo, o rollo tradi. Estou meindo do magosto das orquestas, sorry, no pero que me nada, parece interesante. Agora volvemos ao magosto. Un minuto. Gústanos facer así. Un montón. Pero porque teño como prexuizo de que, bueno, pues eso, residencias de maiores, pasear santos e así. No, para nada. É que de feito hai un montón de tipo folk, o sea, folk. Falta en Ourense, quizá. Ourense quizás é a provincia das 4 a que menos ten de índole folk ou incluso tradicional, do que conocemos como tradicional galego. Pode haber, de feito, onte vimos de tocar nunha foliada en Celanova e hai un montón de xente. Digamos, eso non saca rédito económico como tal, pero bueno. Bueno, pero en xeral as artes aquí, bueno, no, digo unha cousa. Podemos, e ben que facemos. Ben seguro, e digo unha cousa, a xente vai ás foliadas a veces ligar, pero que mima querida, para poder ligar aí tes que difícil bailar, sabes? O sea, parece que tes que ter un máster, porque a peña empeza a sacar uns putos que digo, mira, te relajas. Pero é importante participar, aquí ninguén te vai xulgar porque non participa. O importante participar, pero ademais moitas veces fanse como grupo, sempre está o grupo da xente que sabe bailar, e logo está o grupo da xente que intenta. Entón meteste no grupo da xente que intenta, si tropezas, pois xa ligaches. Aí está. Mira, pobre. O truco é facer o punto mal para acabar en riba de alguén. Non lle fagas caso. Ai, me caí. Ai. Tía, é música, non que criterio pode ter? Creo que vai ter que facer. Todas son super, a mí pareceme super guai, porque aquí nos olvidamos agora na era de ligoteo pois máis polo móvil, as aplicacións, non sei que, que maiorra acabo de sonar. Total, pero antes e agora tamén estáse perdendo. Mira, o que dicía o Javi Meiga aí outro día, pero que casi atrouso por min.
pérdese ligar en verso Con fondos europeos. e con fondos europeos. Non, pero pérdese esta cosa chula ao final de socializar nas festas, non? Claro, pero aforras a ansiedad tamén. Que ligar é gratis, non dependes da teléfono. Bueno, entón esta é unha chamada á xuventude, bueno, ya para que vayas foliadas a ligar. E a la senectitud, escribiste, metí esa palabra. Bueno, senectud. Chamado a poboación xeral para que vayades as foliadas ligar, e hai unha páxina no Instagram que se chama Foliadas e Seráns, non? Sí. Que che din todas as que hai. Sorpresa, en Ourense nunca hai ninguna. Sí que hai. Pois eu nunca as vexo, Bueno, pois hai que facer máis. Anímense. Hai que facer máis. E mira unha cousa, que vou cambiar de tema ahora. Bueno. Neste libro que trouxe aquí para facer publicidade, que digo unha cousa, o home está morto, leva morto moitos anos. Eu non levo rédito económico, pero podería, sí, aportar de sope... Xa está. Este señor fixo aquí un dicionario de barallete. Barallete, sabedes o que é o barallete? Vos vídeos de terra de barallete. Sí. Bueno, pois contade o que é o barallete, que eu xa falei moito. Barallete era o idioma que tiñan os afiadores na zona da Ribeira Sacra, sobre todo no concello de Nogueira de Ramuín. Tiñan o seu idioma propio. Non sei moi ben por qué, a historia toda non a sei, pero o meu pai, que foi toda a vida dali, sabía unhas palabras e xa o seu pai e os abuelos tal sabían falalo. Que preciosidade, por favor. Iban algo que aportar? No, está perfecto. Pois está perfecto, efectivamente. Eso, Bueno, É moitísimo, en realidad, o que sabedes, está super guai. pois non moita xente sabe da existencia deste idioma que se perdeu, vamos, que sí, que a movida esa, que as xeracións foron pois recordando algunha palabra, etcétera. E sabedes que, que gremio conserva algunhas palabras en barallete? Non. Estuvemos falando del todo o programa. A verbena ourensá falan en barallete a veces. Como te quedas? Home, pois movidas así de, pois ese paga ben, paga mal, quero dicir, pois a mítica movida de, sí, barallete, sabes, sin máis. Pero bueno, eu traí aquí, dime. Eu a verdade é que non o entendín. A ver, Eu tampouco. a ver. Como o idioma, pero, o sea, é máis como un idioma, unha jerga? Ou Sí, é como unha xerga, é como unha xerga. Vale, Entón, pois, falan entre sí de, pois este tío é mal pagador, sabes? Mira. E é unha movida porque as palabras non son palabras en plan pois que sonen a xermánico, son palabras que pois, sonan a galego ou a castelán, pero están como descontextualizadas. Por exemplo, piollos dice viaxantes. Piollos viaxantes, Sí. Os da cabeza. Piollos da cabeza. Cales máis hai, tía? Piollos hai moitos por aí soltos, te digo, Pois mira. Pois aí está. Está moi ben isto de reciclar, mira que che digo. E non andar inventando idiomas como para Xogo de Tronos, joder, que se puxeron aí, que se puxeron aí a inventar a movida esta de Dracarys e eso. Que necesidade de crear no, recuperemos o barallete. Outra, hai que para a nova serie de HBO sobre dragones e princesas e príncipes e de todo e de castillos. Afiadores contra dragones. Buah, me fliparía O yo. paragüeiros, Por paragüeiros favor. contra dragones. Cando teña cartos, produzo esa serie, tío. Perfecto. Por favor, hai moita xente no Gali Twitter disposta a facer moitas cousas sin un duro, como non temos nadie, pero afiadores contra dragones. Veña. Afiadores contra dragones, o novo xogo de mesa, tamén pode ser. Efectivamente. Mira, é que xa está. A ver, mira, vou falar para ir para a dirección. Hola. Mira unha cousa, está moi ben que de todo isto saia un xogo de mesa que a xente o compre, e xa está, mira, me parece interesantísimo. Está falando, pero non se escoita. A ver, ve aquí, Iván, que che dixo este. Aí A ver, ven, aí ven o dire. A ver. A ver, que quere comer cámara, a ver. Porque a min ocorreseme que poidamos sacar, pois imagínate, o novo xogo de mesa, a zona nova, que sexa como unha oca, con estas cousas. Que o barallete falaba o meu pai. Ah, Meu pai, sí? noso pai, esta miña irmá aí era músico, é músico de verbena, e falaba barallete, sobre todo de novo, cos músicos máis vellos que falábano bastante fluidamente. E agora el ainda conserva ainda ardí. Como dicir fatis é unha cousa que é mala, que é de mala calidad ou que está malo. Que bonito, E a buña é o verbo ser e estar. A buña fatis é que algo está malo, por exemplo. Ai, Ou si ou a min non, isto que son encanta. sibes e nexo, non? Ou algo así. Sibes, Eso que non sí, sabía. nexo Sorcha e non. cala a boca. Socha. Mira, dille aí ao teu pai que manda un audio aquí, daqui ao final do programa que manda un Dillo, audio. dillo. No, que eu digo en serio. Para que a xente En escoite serio, tamén, non? É total. dicir, porque igual se leo unha frase en barallete, vamos a ver que tal, sabes? Igual no. Pero se quere mandar un audio daqui ao final do programa, queda media hora. Bueno, eu acórdome dunha frase que me dicía meu pai, pero non me acordo do que significa. A ver, di. pero igual non sabe Iván.
Igual sí. Si é que eu creo igual é un pouco escatolóxica. Podemos decir a frase, pero non a traducir. E logo que é un concurso. Que creedes que foi esta frase? E ya tenemos aí el engachemento. Que teño no dicionario. Non intervas nexo, nin an que che pilden na garlea, non? Sí. Pilar e cagar. Sí. E garlea que era? Garlea. Lengua, espera que vou pola B. Garlea. Como que sabes non que? entendes nada nin an que che caguen na lengua. Non entendes nada nin... Bueno, pues moi ben, claro que sí. Cuidado, Poesía así, pura. No sé si Iban fuertes. Non valoramos o que temos, mi má querida. Non valoramos o que temos. Bueno, chavalada, chegou un momento do programa que estábamos deseando. Por favor, saquen as súas campás. Imos facer unha competición. Todo por unha bolsa de castañas. A persona Quita ya publicidade, ya volta. A ver, é a que había na casa. Había que había na casa dunha persoa que é de Moreiras, evidentemente. É así, que panadería hai en Moreiras? Pois non vou dicilo por si acaso. Pero é que queda aí, quen saiba de onde está San Pedro de Moreiras sabe que panadería é. É o que hai, fillo. Se me pillaras en Santiago, pois igual tiña unha bolsa. Non se toca, só se pode mirar para motivarse. Así. Ves? Espera, non me podo cheirar para motivar. Poña aí diante. Ves? Entón, por unha presiña así de castañas moi ben... Mira, no meu cole había unha competición de ver cal era máis grande. Había xente que metía en auga. Esas son as pilongas. As pilongas, non? Castañas pilongas. Non che sei, pero bueno, si queres saber cales son, vas ter que ganar esta competición. Vale, bueno, venga. Hai unha lista de festas. Bueno, dai un minuto, Eu dimos unha lista de festas, pero vou repetir. A lista son as 12 festas que hai no ano. Bueno, que había hai 100 anos, cando ben sei, Xosé Ramón Fernández Oxea, casi lle cambio os apellidos, escribiu este libro hai 100 anos, vale? Entón este señor recolectou pues, todas as movidas que se facían e así, e eu estuve aí botándolle un ollo e a ver como se parecen as doxe, vale? E se podedes ubicalas. Vai ser todo tipo test, moi fácil. Tipo test me encanta. Eu suspendo esos, Pero non, esos son os que aprobas, os de desenrolar e os que regular. Entón, primeiro vou enumerar as 12 festas que temos a mão, vale? Entón temos Aninovo. Bien. E derretendo, vale? Reises. Iván. Las tengo aquí apuntadas, tú mira, non retengo nada. No, tú tes as solucións. Ai, é verdad, perdón. Tú non mires... Entón non podes xogar. Non podes mirar... Bueno, sí, anotadas sí, pero as solucións non as mires, Antía. Vale. Por favor. Bueno, Aninovo. Reises. Candelas. Entroido. Corredoiro. Fareleiro. Pascua. San Xoán. San Pedro, Festa de Defuntes, Magosto e Nadal. Nos quedan 3 solo para que acabe el año. Espera, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Sí, son 12. Estoy disgustadísima. Non quedan festas, xa. Bueno, pois pues igual hai que recuperalas, biche? Todo sea por facer unha festa, non fai falta excusa. A ver, pregunta número 1. Por favor, mans as campás. Vale, a pregunta é: que festa non se celebraba por falta de cartos? Todas. Perdón. Tens que darlle a campá. Vale. 1, Nadal. 2, Magosto. 3, Entroido. Bueno. Vane. Non sei, diñe porque quero as castañas. Pero non escoitei os... Vale, vou a volver a ler. Que festa non se celebraba por falta de cartos? 1, Nadal. 2, Magosto. 3, Entroido. Antía. Ai, non. Magostos. Non. Eu creo que Entroido. Tampouco. Bueno, pues por descarte Non ganaches. sei a verdade, Home, timbra. O Nadal. Moi ben, Iván, un punto po Iván. Este punto eu creo que non é válido. Pero se repartes castañas Debería por ser puntos, medio queda mellor, punto. así temos todos. Bueno, vale, veña, pues tú xa tes un, veña. Pero- Mira que bonito este Iván. Pero que dá verdad. a castaña, Pero tú xa tes Tela un aí, aí. xa tes aí. Enseña aí a cámara a túa castaña. Aquí está. Moi ben. A ver. Por eso sabía que era o Nadal. Jo, tes un espírito ¿Verdad? aí. Claro. Que guai, jo, que gente máis guai. Bueno, pois outra cousa curiosa do Nadal era que ceaban bacallau, repolo e patacas, e no mellor dos casos uvas e figos de postre. E non había nin cantos de Nadal nin misa do galo. A misa do galo é unha cousa que mola que flipas. A min pareceme increíble. Eu non teño nin idea de que era, pero a mí sonaba me escribino. É unha mesa, pois unha mesa sí, a mesa a que levas antes, a prea toda que levas antes. É unha misa que se fai despois ás 12 da noite. Os meus abuelos van sempre, a mí fascíname, como pero en serio, o sea,
que ti estás canchenta toda, que non sabes se queres morrer, vomitar ou bailar para ver se baixa a cousa. É como un after religioso. É un after religioso, que increíble. E van aí, ven Jesús, ven a mi vida, con toda a enchenta que levan posta ás 12 da noite, que eu digo, calquer día os meus abuelos vanse de rave ca Santa Compaña, o sea, é que madre mía, e se mezclan ya todo, sabes? Esta pregunta non está no test, pero canción favorita de misa? Ven Jesús. No, a miña é totalmente en serio. Nos, bueno, polo rollo de pero tocar que vai vamos dicir a moito a mesma, misa. A ver. Desgraciadamente. Bueno, no sé. Cala, que son arandelas. A miña vai totalmente en serio. Hai unha canción que fala... El pescador. Chamase así. Bueno, dice, a de Señor, me has mirado a los Sí, el ojos. pescador. Sonriendo, la favorita. arena has Dicho mi nombre en la arena he dejado mi barca Joder, Junto a ti buscaré otro mar. Dios, es que Temazo. precioso. é bastante increíble. Este Que se mazo. note que Peleoume con calquera que diga que non é temazo. É un eh. temazo. E logo eu estudiei en Salesianos e nos tiñamos tiñamos o viva Don Bosco, viva Don Bosco, viva yeah, que molaba que te cagas. Teño que dicir é que, jope, Tú Salesianos, sabes que nas mal, franciscanas tío. cantan Santa Bonifacia. ¡Sí! O sea, esto parece una apropiación cultural, honestamente te lo digo. Joder, mima, Increíble. si levantara la cabeza Wow. esta persona maravillosa, diría, bueno, igual está a tope y todo. En plan, bueno. Santa Bonifacia, seguro que sí. No, pero se decía Queen, o sea, Freddie Mercury, non Santa Bonifacia. Digo unha cousa, hai un cura por internet, en internet hai de todo, ¿no? Hai un cura por internet que versiona isto en plan rock and roll, rollo recomendable. Culturales e todo. Sí, sí. Pero houve unha temporada na que se volveu moi famoso facer cancións así religiosas en versión reggaetón en TikTok. Triunfaron Bueno, muchísimo. o sea, a ella le gusta la Eucaristía. Dale más Eucaristía. Ostras, pero triunfaron muchísimo. Yo estoy bien. Bueno, pásalo ben, non te mancas, filla, está ben. No, o peor tante non mancas. Bueno, Siguiente. vamos, é que Dios, despois desta revelación, madre mía. Bueno, a Voy a ver, buscar todos los temazos de reggaetón católico. por favor. Bueno, Flos Mariai tamén. Opio Dei. Opio Day. Sí, e non é broma que é o que iba a decir a Vanessa. No me iba a decir. No, eso xa é música máis electrónica, tal. Hai un DJ que versiona un pouco algunha canción de misa, así en modo hardstyle. Pero non é cura. Non. No, pero te cura. Pero Pero de Cuba, ojalá, chaval. Bienvenidos. Bueno, ya está, vamos, que cambio. Bueno, vamos a salir de esto porque, como decían as Flos Mariai, como una loncha de queso en un Ay, sándwich Dios, preso. quiero muchas así que están presas, pobriñas mías. Pero totalmente en serio, ¿no? Sí. Qué envidia. A ver, sí. Que Pero, a ver, están presas. centrémonos, a ver. Debería estar preso. Pregunta B, porque en realidad, perdón por errar, por B, rar. Puxen letras, non puxen números. Pregunta B. Veña. Espera. Dale, tú dale, que yo no tengo que ganar. Dale. A pregunta B é: o máis afortunado desta festa era o cura, porque podía levar as ofrendas de cada casa. Opción 1, festa de defuntes. Opción 2, Pascua. Opción 3, Magosto. Esa é unha alarma, Vanessa. Creo que era a festa de defuntes. Pois non era festa de defuntes, filla. O me pareceríame súper mal. Sería como que puto rastrero el cura. Pero que ao final- Ai, veños, defuntes, trae para acá. Ao final, cando facían un enterro ou algo así, o cura había que pagarlle e logo invitalo a Ay, un montón de flipas. mierda. Si yo te contara lo que le pagamos Claro, al cura. Si por yo eso te pensei que contara. era esa, eu que era a miña castaña. Pues veña, daño unha castaña. No, no, María. no, no, Bueno, no, pues no, nada. no, que é isto? Vamos a dar unha Reputación. castaña al cura. Vale, Son entón, cuartos. pues, tócache a ti, Iván. No, dai tú, eu xa teño unha castaña. Ay, Iván, mira que mal che vai ir a vida, Por que? Truxen as euras castañas, en realidad da igual. Dale. Pois o Magosto. No. Si es una fiesta pagana, tío. Tío, sodes dásevos fatal, de verdad. verdad. Vale, pois a Pascua, porque xa queda esta. Pois sí, pois moi ben. E de feito, si tiñas unha persona afillada, tiñas que regalarlle unha peza de pan de trigo. Como te quedas, Maribel? Boa, mola moitísimo máis agora que regalas chocolate. Total, Peza de pan de trigo. Ai, a miseria. Pois sí, pois sí. Prova de que sempre foi unha boa carreira estudiar pa cura, biche.
É que sempre foi unha boa carreira. Eu non Estamos descarto. parvos, estamos parvos. Eu a veces estou entre ir a apostatar ou meterme a cura. Pero, sabes, Non hai como que- término intermedio. No, tío. É como, buah, que vou ali e queimo aquela cousa, sabes? Mira, hai que inventarse unha nova religión, non sabe, punto. O pastafarismo. Esa non a vamos inventar, que xa existe. É quen o sabe. Só lo conoces tú. O pastafarismo, sabes o que é? No. Sabes? No. Tío, estou quedando de sabiendo. Desesperante. Sí, bueno, da ben. Pero queremos de moito así. Conta aí de que é pastafarista esta religión. Non, vou contar que vou contarlo mal, logo quedo mal e botas Conta, unha que riba. melloras digo contar marca que non contes, conta. Logo me vienen los pastafaristas, en plan, Que, esto non o- tiene o puta do idea. espagueti? No, é o dios espagueti. Ah, vale. Ese, mira Vale. que ben xa, Iván xa sabe. É Non o pode ser. deus espagueti, non? Sí, sí. Pero eu quero me afiliar a eso. Eu tamén, a verdad, porque Como gusta Xabarín unha Club, o carné do Xabarín Club e o carné. Tío, pasta. vou vos decir unha cousa. Foime ben falando aquí do Galloso, pero ahora vou falar do Xabarín Club. Ai, Eu, de pequeno, puña tele todos os días no Xabarín Club e esperaba ver a miña cara no chisme dos cumpleanos, aínda que, nunca era o meu cumpleanos, 2, non estaba afiliado. Eu creo que nos pasaba eso un pouco a todos os que A mí non tamén. estábamos afiliados. Por amor así ao arte, que esperábamos que aparecera a nosa é que era foto ali. ilusión. Eu sí que estaba afiliada porque fun aí unha forofa fervente do Club Xabarín. E de feito están facendo agora un movimento de recuperación do Xabarín Club moi necesario. Eu agora mesmo, como acabaseme de vir a cabeza, non sei, pero seguro que por redes hai A mesa, tal, a mesa a mesa, pola- sí, ese, exacto. Está guai firmalo, que os raparigos raparigas que volvan a ver Sí, por favor. debuxos de calidade. Menos calzar a Xabaríns. Escoiten Siniestro Total cantando en galego. Que mola que flipas. Bueno, había alguna canción por aí que non tiña un pronome no sitio, tamén che digo. Bueno, que está ben, non Porque pasa eso nada. es una cosa de la poética que si no, no entra. Xa, tía, pero que de verdad, contratada de filólogas, contratada de filólogas. Teñen filólogos na televisión de Galicia ou? Pero Siniestro Total igual non. Non era Siniestro Total. No, eu a canción que digo é de eu coñe... Non, igual estou me No, equivocando. esta, a canción, eu non sei quen era. Aerolíneas. Sí, ¿no? É verdad. De quen é esta canción? De, eu coñecinte nun bar cando estabas a bailar. Sí, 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 coñecicheme nun bar. Non vou seguir a canción porque está todo do revés. Pero o único galego mal falado é o que non se fala. Pero, por favor, poñede ben os pronomes si podedes. Veña, pregunta C. Vamos. Perdón. Joder, É que esta xente, tío. Tú que queres, Castañes, tamén, non? A ver. A ver. Tío, pois van a terceira todo o puto rato. Así que, a ver. Veña. Que me cago en Dios. Este evento protagonizaba un galo ou un ou un carneiro e o resto do pueblo. Perdón, opción 1. Corredoiro. 2. Fareleiro. 3. Candelas. Quen pitou antes? El. Sí, non? Iván. Corredoiro. Moi ben, a primeira. Outra castaña. Toma, outra que está. Pois sí, o corredoiro era unha festa na que tiñas que correr detrás do animal e se eras a primeira persona que acollía, pois papábalo. Celebrábase 7 días antes do entroido. 7 Moi días ben, antes do entroido, mira Que la casualidade que eran 7 días antes do entroido. Como? Quedaba esa casualidade como non. Eran 7 días antes do entroido. Sí, sí. Por eso. Sí, sí. Bueno, pregunta D, vamos. Vamos, Antía. D. Vale, vas fatal. No, é que era a única eu que quería as castañas e vou ir sin ningún. Que Eu creo non, que me home, merezco unha por participar. Toma. Gracias. No, tráfico de castañas Sí, que no. así motívame, que así no. motiva- No, valores rectos nesta mesa, por favor. Non vedes que estamos Vale, hablando de... retos, sí, estamos nos para estar retos, oiches. A ver, D. No, tienes que poñer a nós detrás, porque senón ides moi rápido. Veña, no, na cabeza, veña. Ai, como me gusta mandar. Joder, madre, ya te Iván, digo. por Dios, veña. A ver, pregunta D. Estás para bailar, Macarena. Para arriba, que non se pero- poden pegar os codos. Que non se poden pegar os codos. Para arriba. Era Venga. posición de A ver, estudiante. Pero venden... espera, pues dalle, se non acabamos, dalle. Ai, hostia. A ver, vendencíanse uns obxectos que se usaban logo para escorrentar a treboada. Vamos. Non, Pero cales son danos as opcións? as 1. Defuntes. 2. San Xoán. 3. Candelas. Antía. Non, saltou unha publicidade, perdón. Mierda, non lo podo pagar. Xa está. Cal era? Defuntes. Non. Bueno, San Xoán. Tampouco. Joder. Iván. A que queda? Toma. Que non me acordo cuál era. Non lle acorda nadie. A É que que lle non acorda o nombre. escoitei nin a Faraleiro, pregunta. non sei que dixe. Candelas. Candelas, moi ben, Antía. Castaña, Pantía. No, castaña para Iván que acertou porque Sí, era por- terceiro. No, dixo a que quedaba, Por non sabía o nombre. osmosis acerteina. Bueno, pero... Pero eu creo que acertar pola que queda non se merece castaña. Desde logo que non.
Bueno, pois nada, pois eso, pois bendecías unhas velas e logo usábanse pois pa cando morría a xente, para poñerlle ali. Eu, de verdad, menuda festa. A ver, pregunta é: isto, cito textualmente do libro do Benchosei, era unha innovación importada da capital. 1. San Pedro. 2. Festa de defuntes. 3. Reises. Podes repetir? Claro. Pero sinto, me llama el pi. Reises. Non. Ai. Vale, pois ora repite, por favor. Mouse arriba, por favor. Eu xa perdín o... Bueno. Si tú perdiches xa. Innovación importada da capital. 1. San Pedro. 2. Defuntes. 3. Reises. Clink, San Pedro. clink. Vou vos dar pistas. Pois defuntes. Sí, Claro. defuntes. Facíanse dibuxos con flores e iluminábanse todo con faroles de aceite. Bueno, unha festa, e rezaban o rosario. Pois mira unha cousa, che digo, é bastante máis guai. O sea, por que non se recupera esta festa? Te imaginas? Así é moi parecida máis a como a fan. Bueno, imagínate poñer isto no México, Tinder ou no Grindr de ¿quieres rezar el rosario? Bueno, te puedes Let's- encontrar lo que quieras en el Tinder Rey. Quen Esto ganou? é outro programa. Quen ganou? Millor, quen ganou esta? Eu collín unha. Vane. Bueno, por pena, tía, pero... Non a collín eu, a min deron. Veña, a ver, F. Non valgo para traficar. Esta festa consistía en triturar en tirar cascas trituradas de cereais. 1. Fareleiro. 2. Pascua. 3. San Pedro. Clean, es que non me va. Vane. A ver, podíasme dar unha pista para poder, polo menos, acertar Sí, un. 15 días antes do entroido celebrábase. Dime outra vez. 1. Fareleiro. 2. Pascua. 3. San Pedro. Fareleiro. Muy ben. Bueno, primeira castaña merecida para Vane. Merecida. Muy ben. Gracias. Veña. Bueno, esta miña favorita sin duda. Vamos arriba, que esta mereceu. Vamos, xabalada, vamos, veña. Máis para arriba, Vane, veña, vamos. Iván. A ver. Isto era unha especie de first dates. Era unha especie de first dates que se... Cala a miña cámara, que isto é moi intenso. A ver, espera. Enfrente. Era unha especie de first dates. Iba a decir cando se celebraba, pero xa iba a joder a pregunta. Entón, era unha especie de first dates que consistía en poñer 2 sombreiros con nombres de persoas. Entón, había que sacar un nombre dun sombreiro e un nombre de outro sombreiro, e esas 2 persoas que aparecían aí tiñan que pasar toda a noite bailando e facendo que eran parella. Pero con toda a performance. Increíble. Sin casar, podías morrear sin casar. Menuda pero estaba, está todo permitido. Todo, bueno, todo. Menuda performance. Para algunhas cousas había que se ocultar. A ver, 1. San Xoán. 2. Reises. 3. Aninovo. Reises. Clean. Vanessa. Veña, vou dicir San Xoán. Non, filla. Joder. Que? Veña, está DJ, quen quería ahora? Aninovo. Moi ben. Verdad. Vamos. O sea, en Aninovo. Toda a noite. Esto vai ser agora. Sí. Pues Así que, pues. bueno, Fago un chamamento ao Concello de Ourense para No, a ver. facer a festa de Aninovo na Plaza Maior por sombreiros e facer citas. e vos tocades, vale? Esta Veña. chavalada hai que facerlle aquí... E bailar, Pero bailar. O domingo á tarde. O que sea, bailar o domingo á tarde. Veña, H, estamos empezando a acabar, quedan nos 4. Veña, vamos. Espeques cantaban sen instrumentos a cambio de castañas. 1. Reises. 2. Magosto. 3. Nadal. Por que non te desamos arriba? Bingling. Magosto. Non. Nadal. Reises. O sea, honestamente, Sí, non bueno, vouche escucho dar. a No, é que non pregunta. vale que sempre acerte por descarte. Xa, filla, pero bueno, pois mira. Bueno, tú tes 3, tú tes 4. Mira, pois sí, pois nos reises, as criaturas iban cantando aí e damanlle castañas. Biche. Logo, estamos empezando, esta é antepenúltima, por favor. Make it count. Veña, mouse arriba, quero ver esa motivation, chavalada, vamos. Quen quere unhas castañas? Domingo, Estamos haciendo... Veña, home, veña. La mano arriba. Tradicionalmente, dicía Benchosei hai 100 anos, tradicionalmente, o sea, como 100 anos antes de hai 100 anos. Hai moito. Tradicionalmente, neste día, puñanse flores nas fiestras das mozas, por moi altas que estuveran. Moi ben. Pero dinos as opcións. Sí, perdón, 1. San Pedro. 2. Pascua. 3. San Xoán. Cling. Digo eu, San Xoán. Non. San Pedro. Moi ben. Que eu son un erudito das festas. Pois sí. Eres un erudito, Verdad. Hostia. Como si fuera de verdad. Pois sí, e decía, hai 100 anos facían isto e agora a chavalada atranca os camiños con carros e con pedras. Veña por arriba, vamos. Veña. Penúltima. cansada. Vamos, que non queda nada, veña. A mí non me pagan por esto, o sea... Por eso é ben mirar ese Patreon, Veña, J. Oi, non hai J en galego. Bueno, Iota. Vanme matar na gal, perdón, John. Perderase o hábito de recoller verbenas nesta festa.
pero deixaban as sábanas no balcón para que lle caera así a orballada da noite, as rapazas iban cedo peitearse así a beira dunha nogueira, para que lle medrara o pelo. 1, Nadal, 2, San Xoán, 3, Magosto. Sí, Vanessa. Esta seina. A ver. Ahora non vou acertar, San Xoán. Moi ben! Toma, mira, teño aquí as castañas. Como lo... Isto hai de dicir que a sei porque miña nai sigo facendo o das sábanas. Ah, sí? Sí. Ai, Mari, sí. Esa casa, que guai, eu non sabía eso. Sí. Unha lavadora ca forras, mira. As sábanas yo tamén facía deixar auga toda a noite Caservas fora. de San Xoán. Exactamente, sí. Eso sí Logo que das que lavar a cara con esa religiosamente. auga fría. Lavas Pois a é cara, buenísimo, pouco. Lavas a cara e tamén eu tamén frego o chan. Un baño polaco. Ah, eso non sabía. Yo todo, chica, hai que quitarse aquí el malfario. Entón eu empezo a hoja para arriba, para baixo. Pero na que podes cara, facer o tamén é corpo, na ducharte enteira, se Tamén botas o por arriba. Por Fago, favor. que non te imaginas eu as cousas que fago na miña casa. Calquer día botame aí de Santa Marta de arriba. Si alguén fai limpiezas de aura por aí pola casa, por favor, que me dé unha chamada, escribite aí cun comentario porque... Dios, é que eu non limpo nada a aura, tía. Pensei que non iba... Que non limpas nada. Ya te iba a decir yo, bueno. E Non pedíndonos limpa a nos nada que a casa. levantemos os brazos, sabes? Es Bueno. que que morro tiene, tío. ¿Qué? Claro que sí. Pues non limpas nada ahora. Bueno, fillo, non. Así me vai. Que non diga. Que? Vai. A ver, fago un recordo desto que conseguiche. Xa, verdad? Mira, Vai, Galloso, que flipas. rompiches 10 anos de mala suerte. Gracias, Galloso, un bico desde aquí. Mejor hombre del mundo, de verdad. Gracias tamén a... Buah, es que la pelota, chaval. Gracias a Zona Nova, tío, porque senón era imposible esto. Total. A Javi aí, porque, bueno, eso, un biquiño Javi. Pero épico, Javi. épico. Eu de verdad, digo unha cousa, nun momento estaba no escenario, mirei para baixo, vin esta peña así. E dixen, Pero hai que recoñecer que a hora 3 estábamos un pouco así. estaba en plan, is this real life or is this fantasy? O sea, fan unha labor, teño que dicir que o Luar fai unha labor enorme polo mantemento físico, da condición física de todas as persoas que van, porque eu creo que non me levantei e me sentei tantas veces na miña vida, Xa, nin Home, cando nalgunha iba na misa, misa, ni eso, mira lo que te digo. 5 horas aí, ahora baila, ahora mueve, ahora Total. bájate, ahora tal, ahora no sé qué. E chegou un momento que claro, eu sorría ca boca, pero non ca cara, así. Digo, che, había unha señora que casi me ofrece unhas hostias, Tío, non se escoitou, pero Amigo, cando me... estabas invadindo espacio de lugar, No, cando me estaba firmando a firma o Galloso, eu estaba pues impactado, contento, pero escoitei no público. O meu non é tan grande. Ah, pero eso foi a señora que lle firmaron aí No peito. no peito. Efectivamente. Estaba fastidiada. Hostia. Xa, buf, eu intentei marchar antes porque... Foi un momento tenso, dicir. Bueno. Nos estamos yendo tamén. Centrémonos. Última pregunta. Ai, non acaba isto. E a última. Veña, make it count. Moi ben. Pues estades para bailar David Civera. Que nos van... No, espera. En Portugal ofrecíanse castañas es defuntes. Pola noite toda, pero pola mañá non se comían porque como estaban lambidas poles defuntes. Que festa era? 1, festa de defuntes. 2, Magosto. 3, San Pedro. Defuntes. Defuntes. Pista. Que nos van robar estos monos del Bierzo? Magosto. Veña. Ah, pero entón os magostos... Eu sigo non sin vou saber. opinar, da igual, porque se me mezclaron dos fiestas. O Magosto, na maioría de Galicia, é o día 1. No micro. Está dicindo que o dire. Nada, o Magosto, na maioría de Galicia, menos en Ourense capital, é o día 1, non é o 11. Pero Por eso fora de fan aquí. no Bierzo, claro. Claro, No por Bierzo eso se día adelanta el Bierzo. Sí, sí. Por la Correcto. derecha, O en Ourense o 11 polo San Martiño, porque se cuadrou así. se convenió así. Esto seguro que era unha cousa de interesades de convén mellor que sexa 11, que así facemos ponte, non temos que ir traballar e xa está. E aquí inventámonos o San Martiño, non pasa Así nada. temos Cuidado, festivo igual se o me día 1 echa e o 11. Efectivamente. Moi Claro, e por cosas distintas. Igual es que aquí en Ourense gustanos a festa, ben, gustanos ben. Mira unha cousa. Ah, vale, nada, que non anotei os puntos, digo, bueno, pues, O número de castañas. Da igual, A ver, o importante é non pasa participar, nada. non pasa A mí non me nada. deches castaña ahora, participar e e darlle acertei. castañas aos nosos convidados. Ojalá. Sen facer publicidade, sen facer publicidade. Aí ese ASMR. Basta. Bueno, entón, nada, eu era para ir despedindo o programa. E para min que estuve lendo todas as preguntas. Toma. A ver, toma, sí, aplauso gracias. público. Culo quiero. Digoche unha cousa, igual hai que facer unha competición desta de ver quen trae a castaña máis grande. Hai que recuperar esas movidas, Hai que facer un magosto
hai que facer un magosto en xeral. En plan, irnos aí... Mira, sabes o que podemos facer? Por aquí, se en algún momento aparece, se non, como damos moita turra, xa está, co Patreon, pagades, irnos de magosto. Claro. Vos queredes que non sigamos facendo programas, non? Vos queredes que estemos contentos, e vos queredes que sigamos aquí ben vivos e ben todo. Pois pagade, fillos, que senón nos vamos de festa. Se non hai ocio despois de tanto traballo aquí, non. Tía, digo unha cousa, vanos quitar do canal de eu que e vanos poñer no de CCC, sabes? De 20, 21, 22. Bueno, chavalada. Eu digo de ir recollendo porque esta xente terá que ir dormir, pero antes de eso eu quería que aquí a Vane e o Iván fixeran o seu espacio de publicidade. Que queredes promocionar, patrocinar, saludar, por favor? Que facedes? Vendo... Vendo castañas. Que a Vanessa fai autobuses. Non fago autobuses. Non digas mentiras. Traballo facendo autobuses. Bueno, eso facer autobuses en realidad. Sí. Bueno, pero como a empresa non é miña, pues non vou facer publicidade. Pues eso, entonces no. Igual que nosotros no vamos a hacer publicidad de esto. Ahí está. Bueno, pero contádenos que porque sacadelle rédito. Estades na tele, sacadelle proveito. Isto é unha plataforma que vos dispara fama. Tocades músicos, tocades a gaita, non? E tocades en agrupacións, entendo. Entón, contádenos un pouco cales son as próximas datas para irvos ver, para irvos facer uns dancings nas foliadas que toquedes ou... Se tocades nalgúna misa. Tamén, porque ir a misa é unha buena performance que hai que ver unha vez en la vida. Bueno, pois podemos empezar dicindo que estamos en Rede Gaita, que ten redes sociais. Wow, Rede Gaita aí. Temos aquí o CM. Rede Gaita conforma bandas de todo España, pódese dicir, non? Incluso Portugal tamén pertence a Rede Gaita, non? Bueno, Portugal como país non. Con Portugal como país non, pero hai esta banda de Aveiro que tamén, esta banda de Berea, que está Berea é un concello que está ao lado de Celanova, esta banda de Lubián, que está é de Zamora. A verdade é curioso que unha banda zamorana toque así a gaita galega e tal. Que guai. Sí. Bueno, podes seguir tú. A ver, onde vos podemos ir ver así próximamente? Pois próximamente non hai tanto. Bueno, pero cando sexa. Bueno, ahora estamos empezando o curso anual. Entón entendo que tamén dades aulas. Nós non, formamos parte. Bueno, eu son profe tamén, porque tamén está Falcatrueiros en Lugo, en Monterroso, cos que tamén forma parte un poquinho de Rede Gaita e ali do clase e son alumno tamén en Rede Gaita. Pois isto é importante, porque haberá xente que nos este vendo que lle gustaría igual tamén aprender a tocar a gaita, é guai. Buah, vendedervos fatal, colega. O sea, esta peña toca que flipas. Esta peña toca que flipas e toca con peña top. Vale, entonces pues nada, si non vos vendedes vos, que vos busquen en redes e que vexan con quen tocades. Tocamos no Luar con Evia e non me firmou un galloso, Pois ese momento. Galloso e Evia. Non toques o galloso. No, en serio. Santo e patrón. Acaba siendo aí o lugar, Santo e patrón deste podcast. Pero bueno. Santo e patrón, majísima persona. Algún saludo que queirades dar? Perdón, que te... No, nada. Ibaías preguntar que ao final estou aquí intentando arrancar a ver cando podo ir velos tocar e non hai forma. Pois nada, pois véndense mal, sei que. Nas redes sociales poñedes as datas, non? Sí. Vale, pois isto é o que me interesaba a min, o importante, ver cando. Rede Gaita, Net Bagpipe, vale? Exacto. E nada, non sei se queredes saudar alguén ou non, ou hola, se xa deixámoslo aquí. Hola, abuela. Un bico mali. Hola, ma, hola, abuela. Pois non sei. Así, hola, ma, hola, abuela. Está unha tele. Ou unha radio, nas dúas cousas. En Spotify. Nos imos saludar tamén, eu creo que personalmente xa dedicando aí a Galloso. José Manuel. Moitas gracias. Xosé Ramón, que José Manuel. Fora de aquí. Santo e patrón de mi vida. Un bico enorme. Tuve que marchar, non puiden darte trabajo. Eres majísimo, de verdad, aunque me equivoque de nombre, non? Eres unha persoa bastante increíble. Moitísimas gracias a todos por vernos. Acordadevos, como sempre, Patreon. Acordadevos de ver a Galloso polo menos unha vez ao mes. Nada, vémonos na próxima. Bicos. Un bico, disfrutade do magosto.